varias veces no programa, fotoxornalista ourensán, e este premio foi outorgado por a súa visión, por as súas fotos sobre a pandemia, un enfoque moi humano, moi social, moi artístico. Destacou sobre todo, esta foi unha das fotos máis destacadas, sacada nunha residencia en Celanova, unha anciá que cumplía 98 anos o ano pasado e que creo que agora xa ten 99. Desta foto e de outras podemos falar co seu protagonista, con Brais. Que tal, moi boas, Brais, e parabéns, sobre todo. Hola, que tal, como estades? Moitas grazas. Parabéns unha vez máis, Brais. Eu cada vez que... Mira que xa vin veces esta foto, pero cada vez que vexo esta foto me sigue impresionando. É unha... A parte do que conta, que é tremendo, é unha auténtica obra de arte. Lembranos un pouco a historia desta foto, Brais. Bueno, a historia desta foto é o aniversario de Elena Pérez, que acontece nos momentos iniciais da pandemia. Eu tive a oportunidade de estar traballando varios días na residencia San Carlos de Celanova, que foi considerada como a zona cero de Galicia, que sufriu un brote masivo de coronavirus. Ali faleceron 9 residentes, máis de 40 foron infectados por coronavirus, moitos tiveron que ser trasladados, entre eles Elena Pérez, que tamén estivo contaxiada de coronavirus, pero curouse, volveu, e puido celebrar ese aniversario. Entón, digamos que foi un momento esperanzador dentro de tanta traxedia. E mira, agora creo que compreu hai pouco, 99 anos, e xa está vacinada, que non lo iba a dicir daquela que estaba salizando a foto, que case menos dun ano despois iba a estar vacinada desta barbaridade do coronavirus. Sí, a verdade é que vai todo demasiado rápido. Onte tive a oportunidade de estar con ela e con a súa familia que aparece nesa imaxe, e a verdade é que é unha alegría moi grande poder disfrutar da vida con ela, non? E agardemos co ano que ven, pois celebremos tamén o centenario desta residente, e, bueno, pois a verdade é que, non sei, é un orgullo que a familia pois este contenta co percorrido que tivo a fotografía, e que poidamos disfrutar destes momentos felices que tanta falta fan. Estamos falando dunha das fotografías, eu creo que máis famosas da pandemia, pero este premio engloba toda esa visión que deches ti a través das túas fotos. Este en concreto parece unha pintura de Vermeer prácticamente, por expresividade das figuras que están nesa foto, pero hai toda unha visión global en moitas das túas fotos que nos achega a pandemia dunha forma moi diferente, cunha sensibilidade artística e tamén cunha mensaxe que creo que tamén pon de relevancia ao oficio do fotoxornalista, que non sei se crees que estades suficientemente valorados, todo o que contades cunha instantánea. Bueno, eu obviamente reivindico moito o noso traballo. De feito, penso que durante a pandemia quedou bastante acreditada a importancia dos fotoxornalistas. No momento no que a sociedade estaba confinada nas súas vivendas, pois fomos os que podíamos sair á rúa, considerados traballadores indispensables para mostrar o que estaba acontecendo. Tivemos, bueno, tamén é certo que moitas complicacións para exercer o noso traballo, para poder acceder a determinados lugares como foron as residencias de maiores ou os hospitais, pero fomos os ollos da sociedade nun momento no que ninguén podía sair das súas casas, e sempre moi importante o noso traballo cada día, o dos compañeros xornalistas tamén, pero si ben é certo que coa pandemia pois quedou máis demostrado aínda. E creo que... Perdón, iba a dicir, Brais, que creo que tamén co teu traballo, a parte da componente artística, tamén queda demostrado que desde onde estamos, que parece que estamos nun recuncho do mundo moi pequeno, podemos chegar a calquer punto de vista, e iso que contan as túas fotos, exemplos de calquera aldea de Ourense, neste caso, porque ti és de Ourense, e que son entendibles en Rusia ou en Oceanía ou en calquer punto do mundo, e iso é un mérito profundamente teu. Sí, eso foi algo tamén que entendí dende o primeiro momento da pandemia, non? Que era moi importante, volvo ao mesmo, sempre o é. Eu afronto o meu traballo con gran responsabilidade, pero entender que era igual de relevante o que acontecía en Ourense que o que acontecía en Washington ou en Sydney ou en calquer punto xeográfico do planeta, xa que, bueno, estamos cansos de falar e de entender a globalización económica, pero neste caso era unha enfermidade, unha pandemia a nivel global. Entón, era igual de relevante, igual de interesante o que acontecía en calquer lugar do planeta, e así afrontei eu o meu traballo, e penso que todos os compañeiros
o afrontamos do mesmo xeito, con gran responsabilidade, pero sabendo que estábamos vivindo intres históricos e que era moi relevante facer esos documentos gráficos que ao final, ademais de fotografías, son iso, son documentos históricos que quedan aí para as xeracións do futuro e para quen precise entender, conforme pasen os anos, o que aconteceu nestes tempos tan convulsos. Aí quería ir, Brais, porque ti tiveche que ver cousas que nós non vimos, a maioría da xente, ti estuveche en primeira liña facendo fotos, tiveche que notar cousas que ao mellor a maioría da xente non vimos, máis alá dos que están en primeira liña, como estuveche ti, os sanitarios. Con que te quedas de toda esta aprendizaxe que supoño que foi para ti tamén, toda esta labor durante a pandemia? Bueno, quedome, obviamente, con... Hai que valorar todos os traballos na sociedade, non? Eu son da idea de que cada quen nunha sociedade avanzada desempeña unha labor. Pero esta xente, pois, obviamente, os traballadores sanitarios, as traballadoras das residencias, a xente que estivo na primeira liña sanitaria, pero tamén a xente que proporcionaba, pois, alimentos básicos de primeira necesidade cando todo o mundo estaba pechado nas súas casas, non podía sair, os panadeiros dos povos, os peixeiros, toda a xente que nos momentos máis complicados estivo en primeira liña e axudando, pois eu quedome con iso, non? Con humanidade, cos momentos que vin que desempeñaban unha labor, a verdade, maravillosa e que momentos tan complicados estiveron pois adicándose por completo os demais durante xornadas maratonianas e pondo en risco a súa propia saúde e incluso as dos seus familiares, que cando non se sabía moi ben que medidas adoptar ou como afrontar todas o distanciamento social, bueno, todo que despois ahora parece xa que todos entendemos moi ben, ao principio pois non era tanto así, non? En esos momentos pois era todo moito máis complicado. Pois parabéns, parabéns, Brais, por todos os premios, que son moitos que levas levado, por este último premio que che concederon hoxe mesmo, o Premio Carraceo 2021. Parabéns, e parabéns tamén por este día, que é o Día da Liberdade de Prensa, que sigue facendo moita falta. Moita falta. Unha lembranza para os compañeiros asesinados, Roberto Fraile, David Beriaín, que, bueno, un símbolo máis da precariedade na que está asumida o oficio, con, bueno, pois, para informar de algo que alguén non quería que se coñecese, pois, bueno, pasan estas cousas e a verdade é que fai falta máis liberdade de prensa e mellores condicións salariais. Vai tamén o noso recordo para eles, e moitas gracias por atendernos, Brais, parabéns polo traballo. Moitas gracias a vos. Parabéns, Brais.